Agora imos poñernos un pouco serios. Cando cada mañá abrimos os xornais ou vemos os informativos non podemos por máis que poñernos un pouco tristes. Todos son guerras, enfrontamentos religiosos, racismo, inmigración, refugiados, pobreza, desigualdade. Soan como golpes nos nosos oídos. Chicos, fora penas e tristezas. Vamos levantar eses ánimos cantando cos nenos e nenas de quinto. Vamos!